Noites, benvidos a Real Academia Galega de las Artes. Benvidos a Academia Galega de las Artes. Pois a verdade, un día para min, un día dos que da gusto estar deste lado da mesa, que sempre sufres, porque sempre é complicado estar dando a cara para facer presentacións, pero en este caso é unha satisfacción porque presentar a Eduardo Ochoa. Eduardo Ochoa é un fotógrafo fundamentalmente que se move en Lugo, na provincia de Lugo. É un fotógrafo cunha trayectoria en dúas vertentes: por un lado como autor, como fotógrafo, como creador, e por outro lado como traballador en torno á fotografía. Tanto desde o punto de vista da fotografía histórica, que é da que hoxe imos falar en este libro que supongo que tedes todos, e tamén desde o punto de vista do activismo fotográfico, ¿no? A través da Asociación Fomiñá. A Asociación Fomiñá, como xa dixen eu precisamente no meu discurso de entrada nesta Real Academia, é unha das asociacións con máis solera, con máis actividade, disculpad, pero como esa actividade de Galicia, ¿no? E non sei se a decana das asociacións está tamén a asociación de fotografía de Vigo, pero aí hai un empate entre Lugo e Vigo en este tema, ¿no? É unha asociación que non somente se dedica ao tema da fotografía, se dedica tamén ao tema do cine, de organizar festivales de cine e distintas actividades. E Eduardo Ochoa é unha das, en estes momentos, unha das alma mater, ¿no? Desa asociación de Fomiñá, ¿no? Coincidimos, Ochoa e eu, en distintos proxectos, como por exemplo foi o proxecto de Cámara Barroca, que organizase xa fai 12 anos, máis ou menos, ou 13, a Xunta de Galicia, onde nos xuntou a distintos fotógrafos para retratar, para dar a nosa visión sobre a arte barroca en Galicia. Coincidimos tamén nas 4 direccións, Fotografía Española Contemporánea, no Centro de Arte Reina Sofía, e algúns proxectos máis. O penúltimo foi precisamente un homenaxe que lle fixemos, un reconocimento ao grande fotógrafo de Lugo, e galego, Carlos Valcárcel. Finado, vai uns poucos meses, que é un dos grandes referentes precisamente da fotografía en Galicia, bo amigo de Ochoa, e que tuvemos a sorte presente de facerse un homenaxe en vida, que é cando hai que facer os homenaxes e cando hai que reconocer a xente. Ben, hoxe estamos aquí porque Eduardo Ochoa presenta un libro, Orixes da fotografía en Lugo. Ante todo, agradecerle a Ochoa que agasalle a cada un dos asistentes con un libro, sempre agradecer, ¿no? Es decir, que fomentar o interese pola historia da fotografía. Este é un libro que, como ben dice o seu título, abarca un pouco o nacemento, os primeiros balbuceos e o continuo desenvolvemento da fotografía en Lugo, provincia, sobre todo Lugo cidade, ¿no?
Este tipo de libros son importantes porque a historia de fotografía galega está por facer. Entonces, hai traballos recentes de Carlos Castelao, un traballo moi interesante sobre os fotógrafos en Compostela. Hai traballos que se fixeron vai tempo por Manuel Sendón e Xosé Luís Suárez Canal en torno ao gran fotógrafo galego que Pepe Suárez, José Suárez, unha exposición magnífica na Cidade da Cultura, con un catálogo inmejorable, ou aquelas monografías que tamén se facían na Foto Binal sobre Casado, Villarroel, sobre todos estes traballos. ¿No? Entón, a maneira de ir conocendo, construindo a historia da fotografía galega é presente a partir destas aportacións locais, como calquera tipo de historia. ¿No? Es decir, a partir de aportacións locais é como en un momento dado pues, habrá posibilidades, supoño, de construir e de xa facer con certo rigor, por lo menos, unha introducción á historia da fotografía en Galicia. ¿No? A fotografía, en este caso, e tal como enfoca este libro, non é somente unha expresión artística, é tamén a memoria. ¿No? É un documento importantísimo para reconstruir a historia dunha determinada, en este caso, dunha determinada localidade, o urbanismo, temos aquí a dous insignes arquitectos, Pepe Casabella e Celestino García Braña, eles saben ben a importancia da fotografía para conocer a historia do urbanismo, a historia da arquitectura. Un libro destas características, insisto, non é solamente a arte, é, sobre todo, é tamén conocer o noso pasado. Do mismo xeito, que recordo cando estuve a historia, que estudamos os legajos, medievais, os jeroglíficos nas pirámides para conocer un pouco como era a vida e como era as mentalidades dos egipcios e tal, bueno, pues, evidentemente que coa aportación, coa chegada da imaxe, coa chegada do cine, temos novos documentos, novos xeitos de conocer o pasado, ¿no? Outras formas de conocer o pasado. Por iso é importante preservar os documentos fotográficos. Entender que a fotografía, unha foto que fagamos agora, o móvil, con calquero obxecto, iso de menos, que fagamos agora, no momento de facela, xa é historia. Por que? Porque é pasado. Entón, é importante que os arquivos fotográficos se preserven. Os arquivos fotográficos estén ben documentados, estén organizados e que sean tamén estén a disposición do público, dos investigadores, do público, dos interesados. Un arquivo fotográfico pode valer para, como falamos, para arquitectura, para socioloxía, para historia do traxe, para historia das costumbres, as fotos das festas, por exemplo, as fotos de romerías. É dicir, é unha cantidad de... É dicir, cada fotografía, como vamos ver, ahora en breve que tenemos a palabra de Eduardo, como vamos ver, calquer fotografía ten cantidad de información. Cantidad de información que, segundo a sensibilidad de cada un de nos, podemos tirar dela. ¿No? Por iso é importante que cada vez haya máis sensibilidade e que as institucións cada vez tomen máis conciencia da necesidade de crear o que levamos moito tempo reivindicando, xa recordo aquela reunión que houve con Javier Solana, estamos falando casi da prehistoria, no ano 83-84, cando era ministro de Cultura, cando o sector fotográfico español, Manuel López, Joan Foncuberta, Alberto Schomer, se foron a entrevistar con Javier Solana e reivindicaran a necesidade de crear a gran fototeca de España, ¿no? Crear unha fototeca. Ahora, se está retomando o tema, parece que xa hai unha promesa por parte do Goberno Central de Pedro Sánchez de facer unha da reivindicación esta que está facendo o sector do Centro Nacional de Fotografía. Hai unha promesa xa de un edificio concreto en Soria, en España vacía, bueno, hai que ir enchendo, por menos, de fotos. Bueno, esperemos que se concrete e que non sea só unha promesa electoral, ¿no? Porque a verdad que o que si sí hai unanimidade en todo o sector, pois pues, todos as distintas tendencias fotográficas é a necesidade de crear un centro de fotografía, unha fototeca, chamemos como queríamos. De feito, prácticamente, casi que todos os países europeos
tenen o seu, o seu Centro Nacional de Fotografía, ¿no? Como lugar de estudio, como lugar de preservar os arquivos fotográficos e depurar todo o que en torno a creatividade fotográfica, ¿no? En Galicia, bueno, temos aquí na Coruña precisamente o CEGAI, o Centro de Valores de Estimaxe, que agora chama Fototeca de, no, Filmoteca de Galicia, pero sei que se cambiou o nome. Bueno, non é exactamente unha fototeca, non é o objetivo fundamental o de guardar, preservar os arquivos fotográficos. Tenen algún arquivo fotográfico, pero digamos que están sendo un poquinho, por decirlo suavemente, pouco ambiciosos no territorio fotográfico, ¿no? Pero bueno, esperemos que coa chegada, si vai, que siga vai para adiante, do Centro Nacional de Fotografía en España, pues esperemos que en Galicia tamén que, bueno, que poda, que o CEGAI, ou a Filmoteca, ou a CEA Cultura, ou quen sea, que se vaya tamén organizando isto, ¿no? Os arquivos, hai arquivos históricos, como ben sabe Eduardo, tanto en Lugo, que se están conservando en distintos os fondos que están preservando en distintas institucións. Logo falará de eso no Centro de Documentación de Deputación de Lugo, creo que hai preservados algúns dos arquivos de xente de Lugo, pero bueno, só vos deixar que falar. No caso aquí da Deputación de Coruña tamén hai un caso, no caso do Concello de Coruña, a través do arquivo este que dixe Mariola, tamén temos algún caso, pero os grandes arquivos, o arquivo de Pepe Suárez, de José Suárez, o arquivo Casado, o arquivo Veiga Roel, todos estes grandes arquivos siguen, máis ben, non siguen estando suficientemente protegidos. E iso é algo que creo, e aproveito para facer un chamamento, que creo que é necesario que se faga que se tome conciencia, medidas concretas para que estes arquivos teñan, estén preservados e sean fonte de documentación. Bueno, sin máis, vamos a ceder a palabra a Eduardo Ochoa, que é realmente o que é o protagonista desta actividade de Martes das Artes, e sin máis, damos a palabra a Eduardo. Bueno, buenas tardes a todos. Yo vamos a ver. Sí. Yo no soy historiador, ni por formación, ni por vocación. Lo que ocurre es que desde muy nuevo metíme no mundo da fotografía e tuve unha oportunidade de tratar con fotógrafos cando era un chaval xa daquelas moi maiores que a súa vez aprenderon de outros que casi, digamos, enlazábamos co século XIX. Daí veo un pouco o meu interés pola cuestión que decía Xurxo da fotografía histórica, non? A fotografía en Lugo tuvo o mismo origen, desenvolvemento, que tuvo a fotografía na Coruña, ou en Albacete, ou en Teruel. É dicir, máis ou menos, eran fotógrafos casi sempre franceses, algún inglés, viaxaban, algún vendía produtos, explicaba como funcionaban algún ciudadano de esa vila, de esa cidade, e así foi como foi surxendo, pero en todas as partes, non? Cando Leo Fontanella fixo aquel traballo magnífico sobre a fotografía, os orígenes da fotografía española, comentaba que tuvera unha dúdiva como titular o seu traballo. Si, la historia de la fotografía de España ou la historia de la fotografía en España. E el dixo, ao final titulou, ¿no?, la historia de la fotografía en España, porque decía o que acabo de decir máis ou menos eu, que a fotografía en España tuvo a mesma forma
desenvolverse que tuvo en Italia. No, por eso el meu trabajo, titulé, ¿no? Orígenes e consolidación da fotografía en Lugo. No. A importancia que pode ter un traballo como este, para min é moi pequena, excepto en un matiz que apuntou antes Xurxo. É dicir, para min este traballo non é un libro, é un capítulo que xunto con outros capítulos que se escribiron, que se están a escribir e que se van a escribir, podese facer algún día, supoño, a historia da fotografía de Galicia. Ese, digamos, é a importancia que pode ter. Pero, ao mesmo tempo, traballos como este teñen unha importancia enorme, enorme. Porque está ben escrito, iso é irrelevante. Porque a precisión dos datos que eu dou pois son moi precisos ou non o son, tampouco importa moito. Porque a selección de fotos é moi boa, non, para nada de iso. A importancia que ten para min é o que axude a conservar material fotográfico. É dicir, cada que se perde un arquivo fotográfico, se perde unha parte da nosa memoria visual. Comentaba unha vez o gran historiador da fotografía española, Pulio López Mondéjar, nun acto, nun congreso organizado en Santiago, por Axurso, o que organizaron, me parece, tomando un café, me comentaba que tuvera a oportunidade nunha vila de Castela, non sei onde, que para cegar un pozo botaron todos os materiales que non valían para nada. E entre esos materiales había moitas placas de cristal que ele conseguiu recuperar. Bueno, pois, con traballos como este, ou gracias a traballos como este, insisto, non pola calidade, pola importancia do seu traballo, creo que se contribuye a agardar ese material. Fai uns meses un fillo dun fotógrafo, un bon amigo meu que morreu, Hipólito Galán, me comentaba que fago cos arquivos, cos negativos de meu pai. E eu lle dixen, pois mira, se podes, doas ao arquivo histórico, é o mellor sitio, é onde se conservan. Fai un ano e pico, unha amiga me pediu que fora a súa casa, porque tiña, había, bueno, dun familiar dela, pois se encontrou con un montón de placas, de películas. Bueno, pois neste momento, está negociando co arquivo a posible adquisición por parte dele, non? O fotógrafo do diario El Progreso de Lugo, José Luis Vega, que cubriu toda a historia de Lugo desde que chegou a él nos anos 40 hasta que morreu, despois de xubilarse seguía facendo fotos, un día pediume que fora a súa casa e me enseñou todo aquel material e me dixo, quero vendelo, teño dúas netas, é o que lles vou a deixar, o que poida sacar por este material. Estamos falando dun arquivo de cerca de 500.000 de negativos, que, por certo, me levei un disgusto, porque os tiña conservado de unha maneira atroz total, pero bueno. Bueno, eu escribí algo sobre él, tuve un contacto, ao final, ese arquivo acabou nunha institución pública. Entón, para min, esa satisfacción, é dicir, é a miña loita, non? Que os arquivos fotográficos ocupan moi pouco espacio, son moi fáciles de guardar. Tampouco son caros de conseguir. Moitas veces, moitos fotógrafos, simplemente cunha petición institucional ben feita, houvesen doado en vida material que agora está perdido ou disperso, polo menos, non? Vou a intentar ir recorrendo, facendo un recorrido polo libro, a ver se son capaz. Sí. Bueno, vamos a ir vendo, digamos, os capítulos. Bueno, fotografías como esta, que esta é dun arquivo particular dun fotógrafo que morreu a finales do século XIX, morreu con 28 anos, non, morreu con 24 anos, non chegaron a cumprilos, de tuberculosis, e dixo un arquivo maravilloso. Esta é parte de ese material. A día de hoxe está en maus particulares, non?
Salvador Castro Freire, otro fotógrafo también mítico de Lugo, que parte de su archivo está en una parte pequeña, está en el Museo Provincial, sobre todo de copias en papel. Otra parte está en el archivo municipal. Bueno, aquí son Polito Vallar, bueno, fotógrafo francés, que aquí estamos hablando, hay una pequeña explicación de cómo nació la fotografía, en fin, los clásicos, Nietzsche, Talbot, Vallar, todos estos, ¿no? Los daguerrotipos. Aquí volvemos a Salvador Castro Freire, es decir, este tipo de fotos que si son o que decía antes Xuxio, do tema dos traxes. Por cierto, hay una editorial que hizo un trabajo muy interesante sobre un libro con fotografías solo de trajes típicos galegos. Fotografías de Lauren, de la estación de Lugo. Creo que Lauren nunca estuvo en Lugo. Nunca estuvo en Lugo. Pero bueno, hay muchas fotografías firmadas por él de Lugo. Lauren era un fotógrafo francés que se instaló en Madrid, en como todos los grandes estudios de aquella época tenían trabajadores, y sobre todo, compraban también mucho material. Por eso hay muchas fotografías que firmadas por un autor, pero bueno, que son de su estudio, ¿no? Hay un archivo muy importante en Lugo, que es el archivo de Juan José Vivancos Puentes, que fue comprado por el archivo histórico, y a mitad de esas fotos no son de Juan José, son de un empleado que él tenía, César Quijada. Quiero decir que en eso la identificación de las fotos muchas veces es complejo por eso. Pero bueno, hasta donde conseguí estudiar, Lauren nunca estuvo en Lugo. Otra foto de él, la foto o Puente de la Chanca, que ahora se cumple un dato, 150 aniversario, no sé muy bien o qué, la construcción de esta puente que está llegando ya a la estación de ferrocarril de Lugo. O balneario, es decir, todas son del final del siglo XIX, o balneario romano, vamos, sobre las termas romanas, pero seguro que fue o feita por un fotógrafo de Lugo, comprada por Sellier. Bueno, Sellier puede que estuviese en Lugo, es decir, hay, es complicado. Después hay estudios que pasaron de do pai o fillo e do fillo o neto. Es decir, entonces, claro, esa firma de ese apelido pues corresponde casi a tres generaciones. Bueno, esta que a foto que da portada de Maximino Rebordo, rapaz muy novo, pero con un trabajo importantísimo, porque ten fotos feitas hasta en Italia, en Roma. E morreu xa digo, muy novo, con 20 y pocos años. Este é un fotógrafo que traté de conseguir datos del, o Caña. E o máximo que cheguei é que era un fotógrafo itinerante. Porque hay fotografías de Ocaña, encontréndolas en León, encontréndolas en muchas localidades, ¿no? Era algo que también pasaba mucho por aquel entorno, ¿no? Los fotógrafos que iban por las feiras, San Froilán, San Lucas, todo este tipo de cosas, ¿no? A antigua prisión de Lugo, que es un espacio cultural. Pedro Ferrer é un fotógrafo coruñés, que hai moitas fotos en Lugo feitas por este home. Monforte de Lemos, tamén de Pedro Ferrer. Piveiro. Pedro Ferrer otra vez. Lo importante de este material es que de alguna manera, claro, veros un carro de vacas. Esta foto si acabaríamos
a justicia intervindo, porque maltrato animal, a pobre vaca, además es muy flaca, levando esas vigas. Incluso explotación infantil, es una nena que leva el carro. Es decir, esta foto sí sería... Votarían en muchos colectivos encima de autor, ¿no? Pero en cualquier caso, importante de este material no es tanto visionar todo lo que pueda haber en un libro, ¿no? Una banda de música de un team. Bueno, donde paraban los autobuses de línea en Lugo en los años 30, 40, 50, incluso 60, creo. Yo recuerdo de muy neno vir aquí a coger el autobús, ¿no? Lo importante de estas fotografías, y para mí es, digamos, la parte más que más me satisface de este tipo de trabajos, es lo que se puede ayudar a conservar. Es decir, es nuestra memoria visual. Si perdemos a nuestra memoria visual, perdemos parte de nuestro pasado, perdemos de dónde vimos, ¿no? Ramón Navarro, que se anunciaba como fotógrafo, bueno, era muy típico de aquellas anunciarse como fotógrafo de la Casa Real. Dudo mucho que un fotógrafo que tenía estudio en Lugo trabajase para la Casa Real, ¿no? Pero no dorso se ponía, fotógrafo de la Casa Real. No sé si eso se podía poner pagando. Pedro Varela, que se anunciaba como pintor, fotógrafo y grabador. Vendo estas fotografías también muchas veces, ahora que hay aquí arquitectos, vemos cómo se destrozaron espacios, cómo a veces las ciudades experimentan unos cambios que en unas ocasiones pueden ser positivos, en muchas, modestamente, creo que fueron muy negativos. No sé si estaréis de acuerdo. A mí una fotografía que me encanta, esta de Viveiro, de Lander, un pintor importantísimo, un buen pintor, Fermín González Prieto, llamábase. Y una cosa que se hacía mucho antes, los libros, el libro de oro de Lugo, el libro de oro de Pontevedra, donde se reunían, bueno, que las fotografías más significativas de aquellos fotógrafos, ¿no? De aquella época, ¿no? Bueno, tengo una fotografía panorámica. Yo digo, claro, el libro está cortado, es decir, digamos, este a parte izquierda y este a derecha. Lo digo aquí, y hasta donde yo llego creo que puede ser así, que es posiblemente la primera fotografía panorámica feita en Lugo. Por lo menos la primera que yo encontré que fuera publicada, ¿no? De Salvador Castro Freire, perdón. Bueno, esta parte de la muralla cambiaron totalmente todas, claro. La revista Vida Gallega, que era una revista que se publicaba en Vigo, había muchas colaboraciones de fotógrafos de Lugo, ¿no? Y esta era una excursión que iban a la costa, una fotografía de Ramírez. Después hay muchos problemas para identificar, porque estos autores aparecen en unas publicaciones con iniciales, con apellido, con otra vez aparece un nombre Joaquín, otra vez aparece José. Es decir, yo digo que identificar las fotografías, identificar, poner de autor las fotografías de incluso publicadas, encontréme con muchas fotografías, pero en muchas ocasiones, la misma fotografía en distintas publicaciones atribuida a diferentes autores. Por eso digo que cuando se atribuye autoría a una foto hay que ser muy prudente, muy prudente. Porque además, cada error, cada vez que se publica algo, después ven a alguien que apoyándose en esa publicación repite el error. Entonces, hay cantidad de fotos que me encontré a la misma fotografía atribuida a distintos autores. O tema de las postales. Que bueno, ahora es algo que prácticamente no se utiliza, pero aquella época fue época dorada, época
primeiros 20 anos do século XX, non? Encontréme con postais que se facían en metal, en corcho, é dicir, a maioría facíase en soporte de cartulina, non? Pero encontréme postais feitas en corcho, en daqueles anos, en material metálico, é dicir, era... Además, é curioso porque a maioría das postales que se vendían non eran para enviar, sino era para o coleccionismo. Bueno, en definitiva... bueno, Vilalba e Ribadeu, onde cargaban. Depois a fotografía de prensa, que é un capítulo tamén moi importante. O primeiro diario en Lugo que publicou fotografía en prensa foi El Regional. E O Progreso, que naceu en 1908, o periódico de Lugo, non publicou a primeira fotografía hasta 1913, é dicir, tardou unos anos en publicar unha imaxe, non? E tamén é curioso, porque as primeiras fotografías publicadas no Progreso, as 4 ou 5 primeiras, eran de vacas. Lógicamente, Lugo é unha provincia eminentemente agrícola, non? Tamén é moi curioso, da Primeira Guerra Mundial, as fotografías que se publicaron. É dicir, cando miras a prensa de principios do XX, ves que digamos, o periódico que estaba a favor de, digamos, de un bando ou de outro, non? É dicir, tendenciosos total. Lotti foi un francés que se instalou en hai moitas fotografías de Lotti. De feito, o Arquivo Histórico Provincial comprou todo o material de Lotti con fotografías da provincia de Lugo. E Lotti nunca estuvo en Lugo, creo. El tiña un fotógrafo portugués, Pasaporte se chamaba, que era o que iba por aí viaxando e facendo fotos, non? Era un empleado de Lotti. E, bueno, todas as fotos de Lotti feitas en Lugo son de Pasaporte, non? E este é o arquivo de Juan José Vivancos. José Vivancos, porque el montou sociedade con outro fotógrafo, se chamaba Juan. Era un loitono blando republicano, e tuvo problemas, e veuse para Galicia. E os dos viñeron para Galicia. E puxeron un estudio que era Juan José. Depois Juan marchou outra vez para Cataluña, e claro, quedou lle de Juan José Vivancos, e unha gran parte do material de Juan José Vivancos era do seu empleado, socio, César Quijada. E aquí temos as fotos de José Luis Vega, o fotógrafo do Progreso. Este material está todo moi ben conservado no Arquivo Histórico, estudiado, publicado por décadas. Estas son unhas fotos que aquí non chaman a atención, na Coruña, supoño, pero en Lugo estas chaman moito a atención, porque a Plaza de España, hoxe Plaza Mayor, é o salón de estar de Lugo. Supoño que aquí ao mellor son os cantores, pero en Lugo, se queres ver a alguén, daste unha volta pola Plaza Mayor, encontro, non? Entón, claro, estes cambios na Plaza Mayor a xente de Lugo lle motiva moito. E tal moita polémica de moita xente dice, non, a min que me gustaba máis antes que agora. É dicir, cada intervención que fan na Plaza Mayor creo que estropea máis, non? Outro arquivo importante é o do Mosteiro de Samos. Ten fotografías de Franco Baixo Palio, de Manuel Fraga, bueno, nese mosteiro pasou moitísima xente, dos reyes Balduino, de personas da nobleza, da realeza. É
É un arquivo moi pouco estudiado, moi pouco explotado, pero con moitísimo material. E este Maximino Rebolledo Blanco, este chaval tan novo, que ten un material fantástico, porque ten fotografías de mortos que antes facíanse moitas para mandar fora, ten fotografías da cidade, ten fotografías de militares, ten fotografías de grupos escolares. É un material riquísimo, é todo, todo, absolutamente todo o 19. Isto sí que xa é historia. Porto Marín, o Porto Marín Velho, outro arquivo importante, que tamén están máis particulares de momento, é que é un material importante, porque se ve como se construye unha iglesia románica, como se nos trasladásemos ao século XII. Claro, a iglesia románica desmontárona e volveron a montar máis arriba no monte, por todo o tema do embalse. Claro, o fotógrafo foi facendo fotos como se iba construindo a iglesia, como se os métodos de facer o arco de madeira, de por cima a pedra e todo eso. E é como ter un documental fotográfico da construcción dunha iglesia, pero dunha iglesia románica. O sea, todo isto xa está inundado por o embalse. O Palacio de Velarde de Lugo, que estropearon dándolle un piso despois posteriormente. E termina o traballo facendo unha recopilación dos, que son moi poucos, textos fotográficos, digamos, de maneira reflexiva, que se publicaron na prensa, fundamentalmente, non? E hai un que é moi, moi, moi curioso, dun catedrático, escrito no diario El Regional, en 1892, que fala do fenómeno da fotografía e dice que vai ter moito futuro a fotografía. Dice que a gran incógnita é cando se podrá facer fotografía en color, e el dice que será máis pronto que tarde. Efectivamente, foi bastante profético, non? Sorprendente que un tipo en Lugo faga un estudio sobre o fenómeno fotográfico e, de alguna maneira, explique as consecuencias que iso poida ter 1890 e pico. A fotografía presentouse en 1839, pero logo chegou moito máis tarde, non? Bueno, pois el xa fai un pouco como unha visión do que vai supoñer o fenómeno fotográfico. Vale, aquí terminamos o libro. Non sei se hai alguna pregunta ou alguna cousa. De todo modo, está todo no libro. Sí, Eduardo, no, o tema do concepto de autoría, ¿no? Que sí. Te decías, Jean Laurent non estuvo en, no, en no Lugo, sí. Quer dizer, no, é un pouco, máis que nada, bueno, por establecer algún tipo de debate e conversa, ¿no? Quer dizer, o concepto de autor como artista único que fai unha obra, sí, non se pode aplicar sempre aos arquivos fotográficos, como tampouco se podía aplicar na historia da arte. Sí. Velázquez, Rubens, Rembrandt. Sí, era obra de taller. Falamos de Velázquez, Rubens, é sí, realmente obra de taller. Sí, sí, sí. Pero bueno, sí. O concepto de artista que temos actualmente sí, vende a revolución sí, burguesa no, do sí, século XIX. Pero bueno, vamos a entrar aí que eso sí, pode levar a temas moi longos. Pero, entonces, o caso de Casado, o caso aquí de Fotoblanco, o caso de Fotoblanco, por exemplo, asinaba as fotografías da Voz de Galicia durante moito tempo, porque Alberto Martí Villar de Francos era, digamos, o que tenía, por así decirlo, era o redactor gráfico oficial da Voz de Galicia, pero asinaba Fotoblanco e as fotos se facían entre un equipo de 4 personas, pero única figuraba Fotoblanco. O de Jean Laurent, ou Pedro Ferrer, ou mesmo Casado, un pouco menos, pero non, Casado, con os irmáns e tal, era o mesmo concepto, é dicir, non podemos dicir, esta foto é de Casado ou esta é de Casado, pero entendendo como estudio. Sí, sí. É dicir, que esa forma de asinar o que nos leva é a un concepto de arquivo, non tanto de traer persoal. Entón, a mí,
que esa foto a fixera personalmente Lauren ou Clifford, ahora que hai unha exposición bueno, moi interesante na Fundación Canal en Madrid sobre o traballo de Clifford que se encargara Isabel II no século XIX, o de menos casi é aplicar esquemas de autoría ou non autoría, ¿no? O importante é o resultado final, ¿no? Sí, no, no, aparte que o importante é o documento, é dicir, cando, bueno, cando temos, por exemplo, ahora na, o que foi a antiga prisión de Lugo, non? A cárcere vella, a cárcere cola, eso que importante é a cárcere vella, sí, de, sí, onde está agora. Claro, onde está agora, que é unha especie de casa de cultura, non? Bueno, o importante desa foto non é tanto que na fixe, que non deixa de ser interesante para catro estudiosos do tema. O importante desa foto é que calquera intervención nese edificio, que se fixeron intervención moi fuertes e moi criticadas, unha hora moi recentemente, pero antes desta, xa bastantes anos, se fixe outra moi criticada tamén polos arquitectos, concretamente fai uns días un arquitecto de Lugo me comentaba a min que o que se fixo agora foi unha aberración, pero que, é que nos olvidamos do que se fixo antes. Claro, o importante desa foto, efectivamente, non é tanto que na fixo, senón, hoxe para nós o valor que ten non é do autor, senón o documento. Como se encontramos un pergamino con unha información que na escribiu, case o de menos, non? Senón o importante é o que conta ali, non? Que pasa? Que, bueno, se nos pasa o mellor os que somos fotógrafos, que temos unha tendencia a querer asignar foto autor, autor a foto e tal, non? Pero, sí, o concepto de estudiantes era ese. Era un estudio que tiña varios empleados, e, bueno, o traballo levaba a firma do estudio, a decir, pero, bueno, supoño que pasa un pouco parecido cando se publica algo. A Voz de Galicia publicou outro día tal cosa, non? E dentro da Voz de Galicia que na fixo, non? É decir, sí, eso estou de acordo contigo. Pasa que hai unha tendencia, sobre todo agora recente, de autoría, de parece ser que Rubén hai pinturas del que o teu chegado ao final daba pincelada de gracia de vida nos labios con un pouco de brillo nos ollos para darlle un pouco de vida, o resto era de taller, non? Ese concepto de autor exclusivo agora que deixarme solo eu fago todo de principio ao final, eso sí que é un concepto máis moderno, non? Antes non había ese tipo de cousas. No, vamos ver, depende da autoría. Sí, sí, no. Por suposto, no. Sí. O sea, no, na medida do posible. Pero me refiro que o que estamos vendo é fundamentalmente o que ti nos contas en este magnífico libro é máis que nada traballos de estudio. Sí, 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 porque individualmente... Pues, de Carlos Valcárcel prácticamente non... No, bueno, Carlos Valcárcel nació en 1929. Por eso. Todo termino aí, máis ou menos, non? Na primeira década dos 20. Aquí, digamos, de autor, no concepto moderno, é a obra de Salvador Castro Freire. Salvador Castro Freire, que era un farmacéutico, que tiña a botica ali na rúa de San Pedro. Era un aficionado, bueno, naquele tempo, finales do 19 e principios do 20, facer fotografía por afición, por hobby, só estaba ao alcance de xente de nivel económico, non? Creo que foi o primeiro que trouxe un coche a Lugo, ou se non foi o primeiro, foi o terceiro que instalou un teléfono, en fin, morreu no 52, creo. E ele si era un autor xa con ese concepto de autoría de súas fotos, non? Pero, digamos, a maioria dos fotógrafos, dos estudios, a súa preocupación era ganar carto, non facer fotos. É dicir, facían fotos para cobrar, lles importaba un pime moi pouco que en firma. De feito, era moi normal vender material. É dicir, chegaba o fotógrafo de Madrid, chegaba a Viveiro, había un fotógrafo ali que tiña fotos, e as compraba, e elas comercializaba. O de Viveiro, que facía negocio, vendía fotos, un outro vendía fruta, e outro, digamos, facía... Ese concepto de autor hoxe, naquel tempo non estaba tan considerado. De feito, hai cantidad de fotos publicadas, de postales, que non se sabe que non aparece o autor. Foto vendida, foto cobrada... Falabas dos arquivos autográficos que compraron e tal. En estes momentos, nas institucións de Lugo, Concello, Diputación, Xunta,
¿Dónde están depositados esos archivos que te falabas? Vamos a ver. A Diputación non sei o que ten, non sei se ten un arquivo fotográfico, non teño constancia diso. O Concello sí, o Concello de Lugo ten un arquivo fotográfico, de feito o último que comprou así importante foi o de o arquivo Delgado Guisasola, que nese arquivo hai moitas fotografías que veñen aquí, de Salvador Castro Freire, bueno, era un abogado, hai foto de Valentino, é unha historia curiosa, porque vamos a ver, Valentín Roldán, que nació en 1900, que, bueno, fue republicano, estuvo represaliado después, era un gran fotógrafo, ese material fue embargado. Bueno, ese material embargado, junto con otros, por diversas razones, acabó en manos de ese abogado. Entonces, lo que se conoce como Arquivo Delgado de Isasola, a mí cuando me llamaron del concello que ellos ofertaron ese material para comprarlo, eu cando vin dixen, sí, pero non pedía moito por ele. E dixen que sí, claro, cargo de descomprar, non? Entón, o arquivo municipal do Concello de Lugo ten bastante material. E o arquivo histórico provincial é o que máis ten, porque ten o de José Luis Vega, que é toda a historia do Progreso, é curioso, o Progreso, o periódico non ten o seu arquivo, porque daquelas os fotógrafos, polo menos Vega, non estaba en plantilla. El traía para o periódico, foto publicada, foto cobrada, pero a foto era dele. Entón, claro, o periódico non ten, o Progreso non ten, a súa historia non a ten. Ten o arquivo histórico, ten a colección de José Luis Vega, a colección de Juan José Vivancos, a colección de postales de Arribas de Zaragoza, bueno, todo, ten unha colección bastante, pero son os únicos. Bueno, pois o Museo Provincial tamén, ten algo do material de Castro Freire, fundamentalmente copias en papel, copias feitas polo propio Salvador. O arquivo histórico de quen é? Xunta, da Xunta de Galicia. Depende da Xunta? Depende da Xunta de Galicia. É dicir, o arquivo histórico para comprar material, se levas material, bueno, eles fan un estudio, mandan a Santiago dice, bueno, se que se compra o que non se compra. As fotografías que están preservadas no arquivo que diste que ten o Concello, o arquivo histórico, están realmente catalogadas, documentadas, sí, podese consultar... Sí, o arquivo, por exemplo, de histórico de Vega, está todo digitalizado. Digitalizado e publicado por décadas, do 40-49, 49-50... Está online. Que o sepa non, o do Concello sí, pero nunha calidade moi baixa. É dicir, o arquivo do Concello, toda a colección Delgado Guisasola, que as fotografías de Valentín Roldán, de Salvador Castro Freire, todo iso, está digitalizado. É dicir, te entras na página web do Concello, vai te levando, e ves todo o material. Unha calidade... Bueno, debe poderlo descargar incluso, pero nunha calidade relativamente baixa. Pero depois o pides e te dan... E de todo o que pedín, bueno, polo conduto oficial, solicitado e todo iso. E o importante dun arquivo, é dicir, para mí a mellor satisfacción é cando consigo que un arquivo quede nunha institución. Porque senón acaba se perdendo. Hai un fotógrafo, un material estupendo, de Lugo, que morreu, a muller, a viuda, despois tirou todo para facer sitio. O que contaba Pulio López Mondeja, tirar un pozo, ela tirou, porque, bueno, unhas caixas de negativos, para que vale, non? Entón, claro, o material que se perde unha pequena parte da nosa memoria, do noso pasado. Como se perdan moitos, pois, ao final quedamos sin esa memoria. Eu non recordo o nome dun fotógrafo de Mondoñedo, facía fotos por toda a Mariña de Lugo. Eu creo que hai algo, o Consello da Cultura Galega creo que recuperou algo dese fotógrafo. Eu vi algunhas fotos, porque viña a Ferreira ali a facer fotos, o mercado, a feira, eso. Claro, é que Mondoñedo, claro, foi capital de... Capital de provincia. Capital de provincia, entón, estuvo moito perdido. En Mondoñedo tamén houve dúas mulleres fotógrafas moi importantes.
un ano nos obligaba a fotografiar, fixo traballos para as tropas carlistas. El Mondoñedo, ese fotógrafo do que me falas, eu creo que é un que aprendeu, non me acordo o nome, aprendeu o oficio en Madrid, un fotógrafo alemán. Porque ese era de Mondoñedo, estuvo estudio en Mondoñedo. Sí, pois ten que ser ese. É que aprendera, polo que eu conseguín averiguar, aprendera o oficio, a técnica, digamos, en Madrid con un fotógrafo alemán. Cara, Mondoñedo, claro, se do bispo, de catedral, obispo, capital de provincia, pero chamou a atención que Mondoñedo houve dous mulleres, unha que traballou hasta moi, bueno, hasta principio do século XX, Antonia López, hai moitísimo material dela, moitísimo material. E quen ten ese material? Quen ten ese material? Pois, boa pregunta, boa pregunta. Parte, o sea, a fotografía ten unha esencia que é que se pode reproducir. Entón, que ocorre? A moitas veces, ou facer foto, teño visto cantidad de traballos, a ver unha foto e dicir do arquivo particular do autor. Esa é unha foto do arquivo particular do autor noutro traballo. Non, claro, eu se me, calquera que reproduzca unha foto de aquí, a podo utilizar. Non, a mí unha vez comentaron de Mondoñedo, de facer algo sobre Mondoñedo en concreto e tal, pero bueno, non son historiador, dicía ao principio, nin de vocación, e menos de formación, entón, bueno, paso de eso, non? Pero ese material, onde está? Pois, disperso. Hai xente que ten material, por exemplo, Julio Reboredo, que é un historiador de Lugo, ten moito material conseguiu material desas fotógrafas, en sitios de Bello, en sitios de esos e tal. Bueno. Mira, estes fotógrafos ambulantes, pues claro, este fotógrafo Mondoñedo, si viña a Ferreira, pues eso levaba 8 horas de chegar a cabalo. Pues, viñan co trípode, coa máquina de fuelle, e as fotos facían, o sea, revelábanas no sitio ou volvían a Mondoñedo ou a outra localidade, bueno, revelábanas e despois levaban, non sei. Depende como que eu teño fotos de meu avó, sí, da miña familia de meu avó, feitas por ese fotógrafo de Mondoñedo. Sí, bueno, había uns minuteros que chamaban, que facían a foto no momento. Era unha cousa parecida ao que a Polaroid. É dicir, facían, de feito, hasta fai moi relativamente pouco, eu vinos traballar en Portugal, en Viana do Castelo, en Santa Lucía, que se tapaban co trapo e todo eso, que facían a foto no momento, non? A itinerancia dábase moito. Este fotógrafo de Porto Marín, Foto Pereira, ele tamén recorría toda a comarca facendo fotos de carné. Este normalmente iba facendo as fotos e despois levabas, non? O que fixeron Sendón e Suárez Canal en Vigo con fotografía desa de fondo de pano, non? É dicir, levaban o trapo, dúas persoas agantaban por un extremo, salía a mellor parte da casa e tal, non? Normalmente só, se traballaban con películas, normalmente iban a revelar e positivar despois na casa, non? Pero era algo que se facía moito, porque, bueno, daquela facerse unha foto era algo, non como ahora, non? Que hai un, comentaba antes Xurxo que unha foto que se fai co móvil no momento de facerla se ha pasado, non? Leí nunha universidade americana un estudio que había feito que decía que dos anos 40, 50, 60 prácticamente se conserva todo, dicir, as fotografías dos grandes fotógrafos ou non tan grandes desa época conservase todo. En cambio, ahora, neste momento, cando máis fotografías se fan, porque se van fotografías, se dispara todo o que se move, que dentro de 50 ou 60 anos non iba a conservarse casi nada. Porque, bueno, quen se preocupa de cambiar de soporte, de pasar do disquete ao CD, do CD ao... A mí non fai moito tempo do periódico do Progreso pedirme unhas fotos, bueno, dun fotógrafo histórico, hai uns anos, pero tampouco tantos. E
E un, na oficina, collín un disquete, daquele, bueno, esos disquetes que había antes de plástico, metín as fotos, porque nós na oficina traballábamos cos concellos con esos disquetes, non? O sea, non, era algo que na administración funcionaba. E veía o Progreso, e o día seguinte chamaron do Progreso. Mira, que non temos lectora de disquetes, non pode pasar nun CD ou tal, xixi, ou tal. Quero dicir, todo iso vai se perdendo, porque é imposible, é imposible, é imposible conservar todo iso, non? E non é unha paradoxa que cantas máis fotografías se fan, cantos máis medios temos para fazer fotografías, posiblemente, posiblemente, entre 50 anos non haxa nada. Canta xente cambiando de móvil perdeu todo o que levaba ali e cosas dese tipo, non? Pero, bueno. E depois outra cosa que sempre me chamou moita atención, esta fotografía feita con máquina, con trípode, con fuelle, están perfectamente marcadas, as líneas verticales son líneas verticales, poño que claro, a máquina esa permite... Corrixe. Permite corrixir, vaya. Eso é. Entonces, claro, eso daba lle unha calidade a fotografía que sempre foi moi apreciada. Bueno, con os arquitectos sempre buscábamos eso, ¿no? Claro, eso no momento que aparece a máquina de fotos portátil ou esto, disparas lo que ves, bueno, non miras sí, esas cosas. Sí, bueno, ahora, vamos a ver, ahora hay, que en cámaras modernas, hay objetivos descentrables que permiten, estamos falando xa de medios económicos altos, non? Pero efectivamente, as cámaras de fuelle permitía corregir, en fin, guardar sempre o paralelismo das líneas, non? Se un quere facer un edificio alto, que se de Nova York, pues, se ten 100 pisos, unha de dúas, ou sube unha casa de frente no piso 50, e máis ou menos a saca, ou ten unha cama desas. Ou ven a opción de digamos, ópticas descentrables, que, bueno, son caras, son... pero que, vamos, a posibilidad existe de... Pero as fotos que pos aquí no libro de Casado, por exemplo, son impecables, non? O sea, todas marcadiñas... Todo... Sí. No, antes, a mí tamén se cuidaba máis, non? Eu creo que sí. Se cuidaba máis, non? É dicir, cando... Home, se traballa, se un fai fotos para un arquitecto, pois, pues, eso teno que cuidar, non? Pero... No, pero es que se publicaban nas revistas... Sí. Antes, pois... Pues, álbumes que había preciosos. Sí. Sí, no, ese tipo de cámaras permitían, e posiblemente tamén o fotógrafo mellor fora máis sensible para esa temática, non? Pero, bueno, iso técnico, o sea, digamos, que a tecnoloxía máis avanzada hoxe, digital, pode tamén conseguir corrixir esos defectos. O Photoshop arregla todo. Bueno, Photoshop de... Sí. Decía un fotógrafo que era un arma demasiado peligrosa para... Pero non, o Photoshop é outra historia, é outro concepto. Pero non, o Photoshop permitir, digamos, aquella linha está xa, non tanto. Eso tamén se podía conseguir na ampliadora. Ah, sí. Na ampliadora, digamos, onde se ponía o papel, buscando, en fin, torcendo o cabezal da ampliadora tamén é posible, non? Pero non, xa son técnicas máis complicadas. Bueno, hai un aspecto que comentabas que é interesante. Iso que dentro de 50 anos vai se perder. Non, iso non o digo, eh? Non, xa. Non, digo que comentabas. Sí. Non, imos ver. Hai unha cousa que a xente facemos fotografías. Bueno, o móvil, porque eu creo que a cámara fotográfica é universal, non? Sí, no, de feito non se venden cámaras, por exemplo, bueno, a venta de cámaras, que é un picado. Pero bueno, sí. No, digo, de xente de menos de 25 anos non compro unha cámara. Sí, no, e como móvil realmente te dá unhas, depende claro. Do tipo de fotografía que has dado, pero bueno, tens unhas posibilidades, bueno, depende, pero sí. Bueno, tens unhas posibilidades moi diferentes, pero bueno, ao que imos, non? Pero claro, o tema é, porque antes ti facías unhas fotos, as facías, tiñas que facela en papel, e normalmente se guardaba en álbumes. E a xente facía anotacións, e tenía álbumes familiares, sí. Boda de non sei que, ali escrito sin bolígrafo, ou tal, non? Ou cumpleaños, non sei cal, normalmente, non? Claro, o tema do móvil que tibas facendo fotos, as vas guardando, a máis, normalmente se fai como, bueno, digamos que son gratis, por decirlo así, non hai que comprar negativas, as vas guardando, e unha cousa que a xente non valora é a documentación desa imaxe.
que sirve tanto para buscar logo a imaxe como para poder identificada e para poder tal, ¿no? Entonces a xente ves que busca logo, ah, fixa unha foto, ¿no? Entonces empeza a darlle o dedo, busca, ah, no, esto foi, non sei nada. Quere que ese é o problema de por que se vai a perder. Sí, bueno, os archivos personais, que de alguma maneira son os que, porque hoxe temos unha oportunidade cojonante, podemos contar a historia do mundo. Aquel proxecto que se fixera en España, que formaba parte dun gran proxecto a nivel universal, que era Un día na vida de España, que se fixera no ano 87, que era, liaban a 100 fotógrafos, os como casi como parequedistas, ¿no? Os soltaban en España, bueno, nun país concreto, nun país en que fora, dos cales 75 viñan de fora, 25 eran do propio país, distribuían temas, ¿no? Dicían, bueno, pues ti vas a facer, eran todos facer fotos o mismo día. O mismo día, sí. Entonces era como unha crónica dun día, de día, un país. Un día en la vida de España. Pues un facía fotos, el record, bueno, en concreto mandaban facer fotos a Bazán, outro facía volta ciclista, outro facía, pues, un parto, unha granxa, bueno, distintas. Entonces, o libro era como unha visión dun país, desde o punto de vista de fotografía, de reportaxe, documental, unha visión dun país en un momento dado, ¿no? É dicir, como eso, ¿no? Bueno, hoxe, se fixéramos eso, coa cantidad de fotos, se poidera, que é unha cosa inabarcable, se podía facer, poderíase facer con toda a cantidad de fotos que fai que facemos os humanos, se todos asubiremos a nube e alguén poidera, que insisto, que é imposible fisicamente, pero poidera, era casi, se podía reconstruir o que é a vida en un momento dado no planeta, porque se están facendo fotos continuamente de todo, ¿no? Sí. Sería ese. Claro, cal é o problema? Que o problema é documentar, arquivar e ordenar. Aí é onde radica, e por eso posiblemente vanse a perder moitos arquivos personales. Sí, pero por outras razóns tamén, miren, o Elín fai pouco nunha revista de fotografía que un dos grandes da nube, onde está desalmazamento na nube, un servidor desos, onde queira que este, que por la razón que fora Fotovisión, que por la razón que fora por sabotaxe, porque petou, perdeuse todo. Non, entón se preguntaba o que se deu o artigo, dixía, bueno, que garantía teño eu de que o estou almacenando na nube, nesa nube misteriosa que sempre señalamos hacia arriba, pero que non está arriba, que está a ras de terra, me pasa o mesmo, que teño ali miles e miles de fotos, e que de repente os rusos e os americanos, en fin, calquera sabotaxe destos, como se perdeu, digamos, non me acordo do nome de ese espacio onde se almacenaba, e se perdeu todo. Se perdeu, se quiso perder, ou se sabotou. É dicir, antes, un arquivo, claro, o fotógrafo tiño, ao mellor tamén se valoraba máis porque era menos. É dicir, se un ten un arquivo de 4.000, 5.000 fotos, pues bueno, pero claro, ahora son miles y miles y miles de fotos. Es decir, fai poco leí de un libro que me parece que eran 50 fotos, y comentaba el autor, decía, bueno, lo más difícil para mí fue seleccionar las 90.000 fotos que hice para este trabajo a 50. Y digo, si tengo que seleccionar 50 fotos de 90.000, no lo hago. Es decir, creo que todo eso suma, non? É dicir, todo ese material tense que almacenar nun sitio. Nun sitio que non tes ti o control de que son os yanquis, en fin, quen quera que seña, non? Bueno, pois, pues, neste caso se perdeu o que, imagínate, nun espacio desos, millóns e millóns de fotos. Pero, bueno, en calquera caso, eles dicían eso, que posiblemente que unha paradoxa que canto máis fotos se fan, menos se conservan, porque, bueno, por eso, porque hai que ir acelerando dun sistema a outro. O CD nace onte. O CD. É que entén, os portátiles xa non veñen con lector de CD prácticamente. É dicir, é unha evolución tan rápida que está vendo agora, que bueno. Ese é a realidad. Bueno, pues nada, moitas. Si no hay ninguna pregunta más que pueda responder, que es otra. Muchas gracias por la asistencia, por la presencia. Gracias.